manifestantes da Plataforma en Defensa do Transporte en Madrid. Saíron polas rúas da capital no primeiro día de folga. Reclaman ao Ministerio que sancione as empresas que traballan por debaixo dos custos, como exixe a lei. O impacto da folga non se nota nos mercados que se están abastecendo con normalidade. Necesitamos que se inspeccione, que se controle, que se denuncie a los incumplidores, porque nos han dejado al pie de los caballos. Saudos, buenas tardes. Como decimos, tampoco en Galicia este paro dos transportistas ten repercusión. Noelia. Efectivamente, Marta, imaxe que atopamos hoxe en polígonos industriais como este de San Cibrao das Viñas en Ourense é moi distinta da anterior folga do sector no pasado mes de marzo. Hoxe non hai piquetes, non se produciron incidentes e os camións operan con absoluta normalidade, unha normalidade alterada só pola presenza dos corpos e forzas de seguridade do Estado que se despregaron de forma preventiva para evitar en contratempos. Normalidade tamén nos portos galegos e que, tal e como se prevía, o seguimento desta folga está sendo prácticamente nulo en Galicia. Ni piquetes, no había, ni nada. Toca trabajar. Hay bastante guardia civil en la carretera. Oh, no, no se nota nada, A ver cómo evoluciona la cosa. Si es como la última vez, a partir de mañana se va a complicar un poco. O no, esperemos que no. Teresa Rivera puxolle hoxe data a fin da bonificación dos combustibles. A partir do 31 de decembro, a medida deixará de ser generalizada. A ministra para a Transición Ecolóxica considera que non se poden seguir subvencionando os combustibles fósiles e aposta por fomentar o coche eléctrico. Concentrar el esfuerzo fiscal y el esfuerzo presupuestario del Estado en aquellos ámbitos en los que resulte más eficaz y más justa la medida. Outra ministra de Industria vai ser a candidata do PSOE á Alcaldía de Madrid. Anunciou no a propia Reyes Maroto esta mañá, rodeada de outros 6 ministros socialistas. Ela di que non vai deixar o goberno ata que comece a campaña electoral en maio. O PP exixe que dimita. Cree que ambas funcións son incompatibles. Primeiro foi a reforma do delito de sedición, agora Esquerra Republicana de Cataluña pide reformar tamén o de malversación de cartos públicos, delito polo que foron condenados algúns dos líderes do procés. O PP critica que se poida cambiar a lei á medida dos independentistas. O goberno deixa a porta aberta a rebaixar a malversación no Código Penal. En las enmiendas van a pedir modificar la malversación. Bien, pues como pasará con cualquier enmienda que presente cualquier grupo, lo que haremos será estudiarla en profundidad. No existe ningún principio democrático capaz de justificar que el independentismo haga un código penal a su medida y que encima cuenten para ello con la complicidad del mismísimo presidente del Gobierno de España. O goberno acaba de presentar ante o Tribunal de Xustiza da Unión Europea o recurso contra o veto á pesca de fondo. O sector agarda que os argumentos xurídicos lles permitan volver a traballar en 87 áreas como antes da prohibición, Alexandre. Sí, pero o certo, Marta, é que este recurso e tamén o que presentará en poucos días o propio sector ante o Tribunal da Xustiza da Unión Europea levarán meses en resolverse, e iso que o Estado argumenta que a Comisión non contou coas mellores análises disponibles nin tampouco fixo as consultas axeitadas ao propio sector. Por iso, ante esta tardanza, o ministro de Agricultura e Pesca, Luís Planas, está disposto a negociar coa Comisión unha rebaixa desta prohibición antes de que chegue a súa posible revisión na primavera. O condutor que provocou un accidente por circular en sentido contrario pola AP9 faleceu esta madrugada no hospital. Tiña 72 anos e percorreu 5 km en dirección contraria pola autoestrada, ata que chocou contra outro turismo en que viaxaba un matrimonio que tamén está hospitalizado. E presten atención a estas outras imaxes, grabáronse na Coruña, son dunha carreira ilegal. O vehículo circulaba a gran velocidade e ao chegar a unha rotonda envorcou, unha temeridade que lle puido custar a vida. Hoxe imos escoitar unha estudante galega que se salvou polos pelos do atentado en Istambul. Irene Fraga ía de camiño cara á rúa do centro onde estoupou a bomba porque quedara con outros españois. A policía turca xa detivo a suposta autora do atentado, pero Irene dinos que aínda teñen o susto no corpo. Volvín correndo para casa porque non se sabía nada. Falábanse de outras dúas bombas posibles. Entón, pois claro, bastante angustiante. Media hora máis podo estar eu ali.
Xa no tempo temos que contarlles que temos unha xornada de transición á espera da dura fronte que nos agarda para esta mesma madrugada e que vai repartir moita, moita chuvia por todo o país. Esta imaxe desa espera en Muxía, onde vemos un ceo xa escuro e coas ondas batendo na costa. Esta tarde irá xa chegando algún chubasco polo litoral, no resto nubes e claros. De noite, como lles dicimos, todo se vai complicar, haberá aviso amarelo no litoral e a noitiña refachos de vento fortes na Mariña. As temperaturas van baixar. Luns 14 de novembro, comezamos.